O amor e a poesía permítennos expresar todo tipo de amor e de sentimentos, mesmo o amor polos libros. Para fugarnos de la tierra, un libro es el mejor bajel, y se viaja mejor en el poema que en el más brioso y rápido corcel. Aun el más pobre puede hacerlo, nada por ello ha de pagar. El alma en el transporte de su sueño se nutre solo de silencio y paz. O amor como excusa, como comparación, tamén como sentimento de unión coa humanidade, como petición de igualdade, de xustiza, o amor supremo. Dicimos da xustiza que é cega, como o amor. Preparamos o berro, incendiamos as tendas, baleiramos os ollos. Non podemos rematar este repaso poético sen lembrar a Celso Emilio Ferreiro, ese que soubo converter un nome en todo un símbolo do amor, que soubo expresar tanto con tan pouco. Cando quero vivir, digo Moraima. Digo Moraima cando semento a esperanza. Digo Moraima e ponse azul a alba. Cando quero soñar, digo Moraima. Digo Moraima cando é noite pechada. Digo Moraima e ponse a luz en marcha. Cando quero chorar, digo Moraima. Digo Moraima cando a anguria me abafa. Digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero surrir, digo Moraima. Digo Moraima cando a mañá é clara. Digo Moraima e ponse a tarde mansa. Cando quero morrer, non digo nada. E mátame o silencio de non dicir Moraima. Namorarse é amar as coincidencias. Amar é namorarse das diferenzas. O amor non é fantasía, o amor é poesía. E por iso, hoxe, estamos aquí, porque queremos reclamar o amor na igualdade, o amor homosexual, o amor sen dominación, porque todas as persoas están completas por si soas, porque ninguén necesita a ninguén para ser feliz, porque non somos medias naranxas, somos laranxas enteiras, de sermos laranxas. E porque non, o amor non fai sufrir, o amor non se demostra con celos, con bágoas, o amor non pode con todo. Bueno, xa estamos rematando. Agora, un pequeniño poema que debedes recitar todos comigo. É un poema co que vos agasallamos para que llo digades ao voso mozo, á vosa moza. Eh? Está tomado, é unha versión propia dos epigramas de Ernesto Cardenal. É moi pequeniño, pero tedes que recitalo comigo. É que isto quedaba moi soso tal como mo deron, entón ímolo dicir todos xuntos. Se ti estás en Lalín. Se ti estás en Lalín. En Lalín non hai ninguén máis. En Lalín non hai ninguén máis. E se non estás en Lalín. E se non estás en Lalín. En Lalín non hai ninguén. En Lalín non hai ninguén. A ver se o entendedes, eh? Repetímolo. Repetímolo. Ben, a ver. Se ti podes cambiar Lalín por Dozón ou por Rodeiro. Cada un que faga o que crea conveniente. A ver, por Cruces, claro que sí. Bueno, a ver, outra vez, todos comigo. Vou mirar. Se ti estás en Lalín, Se ti estás en Lalín. En Lalín non hai ninguén máis. En Lalín non hai ninguén máis. E se non estás en Lalín, en Lalín non hai ninguén. Entendéstelo? Todos,. Destro. Eu non. Para rematar, imos despedirnos da semana que creo que foi unha Era unha xicana de micos que non consistía en bicarse, non consistía en contestar unhas preguntas, e as gañadoras, mulleres, como sempre. Son Adriana Concha. Ah, oh.